colo e do tronco. Debe o seu nome porque ten unha forma parecida a unha mesa. Está formado por tres partes: as insercións axiales, as insercións cistais e o colo muscular. Non ten sinónimos e antónimos e non se forman frases feitas ou refráns con esta palabra. Ven do latín trapecius, que significa literalmente o mesmo. En catalán dice trapeci, en castelán trapecio, igual, en inglés trapecio con Z, en éuscaro trapecio tamén con Z, en francés trapece con acento grave na primeira E e Z, e en portugués trapecio igual.